Revolución Galega de 1846. Esta combinación de palabras resulta descoñecida para a maioría da nosa poboación. Os libros de texto de literatura galega, nin sequera os de historia, chamanlle pronunciamento de Solís e reducen a súa importancia aos mártires de Carral. Sobre ela caeu este mito romántico enxeñado por Murguía, que temía a sombra inmensa de Antolín Faraldo, o líder revolucionario, sobre a súa. A principal fonte en que se basean estas visións hoxe é o libro do finado expresidente da RAC, Xosé Manuel Barreiro, El levantamiento de 1846 e el nacimiento del galleguismo. Unha obra que nega calquera motivación socioeconómica ao evento. Cualifica de escaramuza unha batalla con artillería entre 12.000 combatentes ou relega o bombardeo de Lugo polo exército español a unha nota a rodapé. Desde el, a narrativa que se nos transmitiu nas aulas foi a conveniente para o encaixe na xustificación do réxime español do 78 e na autonomía actual que espeleu. Nós queremos che fornecer 5 chaves que renaquizan completamente ese relato e que descobren un fito trascendental para entendermos doutro xeito a Galiza do presente. 5 chaves da Revolución Galega de 1846. Primeira, o pronunciamento militar de Solís e a Revolución Galega de 1846 son dúas realidades diferentes. O pronunciamento militar era un mecanismo político habitual no século XIX español. Un cuartel exhibía unhas exixencias determinadas e interfería na tendencia da monarquía na medida en que fose secundado polo resto de divisións militares nos días seguintes. Miguel Solís, un coronel andaluz destinado en Galiza, foi encargado por unha conspiración progresista de iniciar o 2 de abril de 1846 un destes na nosa terra. O seu obxectivo, posicionar o casamento da raíña Isabel co seu curmán progresista, Enrique de Borbón. Fracasou, e o pronunciamento ficou cinxido ao noso país, xa que o resto do progresismo español condenou a manobra. Porén, as xuntas galegas, organismos populares creados para apoiar o pronunciamento a nivel local, transformaron desde ese momento o movemento nunha verdadeira revolución. O 10 de abril, a Xunta de Compostela, hexemonizada polos galeguistas, declarou nula a soberanía do goberno español sobre Galiza e proclamouse Xunta capital do noso país. O día anterior, Manuel Buceta tomara Pontevedra ao berro de Viva a Xunta de Santiago e provocara tamén a adhesión de Vigo. O arquiveiro de Compostela, Bernardo Barreiro, 37 anos despois, lembraba no Galicia diplomática o que acontecera. Desde o momento en que o pobo galego tomou parte directa na revolución, variou o seu programa dun xeito esencialísimo. Galiza e España declarábanse en certo modo separadas, e a primeira, lembrando o seu antigo reino e a súa anterior grandeza, cando era libre, dáballe á súa Xunta de Santiago o título de soberana. O 13 de abril, o contingente de militares pronunciados e as milicias populares recrutadas por Faraldo venceron en Sigüeiro as forzas leais a Madrid. Isto provocou un estoupido de xuntas revolucionarias por todas as vilas de Galiza. O 15 de abril, nunha reunión das xuntas galegas en Compostela, proclamouse o goberno galego, con Pío Rodríguez Terrazo de presidente e Antolín Faraldo de secretario, ambos galeguistas. Os militares pronunciados sometéronse a este goberno soberano e progresista e constituíron, canda voluntarios civis que ian chegando de todo o país, o chamado Exército Libertador de Galicia. A prensa española chamoulle despectivamente Constitución Gallega aos textos aprobados ese día polo goberno revolucionario. O manifesto do 15 de abril afirmaba que Galiza era unha colonia de Madrid, anulaba a soberanía do goberno español sobre o noso territorio e proclamábase a autoridade central co apoio de todas as xuntas locais. Aínda que tamén apañaba as demandas matrimoniais iniciais dos militares progresistas do pronunciamento do 2 de abril, aboliu o sistema tributario español contra o que clamaban as clases populares galegas. Suprimiu a policía e a Guardia Civil, expropiou os capitais do Banco de España, fixou un prezo baixo para o sal, creou unha comisión na Universidade de Compostela para reformar a educación en Galiza a través dun plan de libre ensino e devolveulle o poder democrático aos concellos, que soportaban as designacións directas de alcaldes desde Madrid. O apoio do pobo foi extraordinario. Xuntas locais por toda Galiza, centos de voluntarios, e tras a derrota, presos que non cabían nos cárceres ata o punto de que o capitán general para Galicia tivo que ir ceibando sen xuizo os que lle parecían a él menos culpáveis. Segunda,
A situación económica e política de Galiza era incendiaria nas datas previas á Revolución. En 1845, a peste da pataca arrasou toda a Europa Atlántica, pois este tubérculo constituía un alimento fundamental para a supervivencia labrega desde había máis dun século. As consecuencias inmediatas foron a Gran Fame irlandesa e a Revolución Portuguesa de María da Fonte, no mesmo 1846. 10 anos despois, o xornal La Oliva aínda lembraba os motíns que provocara esta fame en Galiza por todas as vilas da costa. A baja migratoria galega, que ia asolagar a segunda metade do século XIX, comezou precisamente en 1845. Ese 45 negro cadrou coa reforma tributaria de Mons Santillán, que lles cobraba as contribucións en metálico aos labregos foreiros en vez de aos propietarios das terras, e que duplicaba a cantidade que Galiza lle achegaba ao Estado en impostos. Un dos lemas máis repetidos entre os revolucionarios do 46 foi "abaixo o sistema tributario", e unha das primeiras medidas aprobadas polo goberno galego consistiu na súa supresión. En 1893, a Gaceta de Galicia aínda o lembraba nun artigo intitulado "Paz". Houve un día en que, con motivo da aplicación do sistema tributario, orixe de loitas, catástrofes e perturbacións das que hoxe se esquecen os que hoxe aprecian con sistemático pesimismo o alcance e os efectos das actuais reformas económicas, ergueuse en son de rebeldía media España e Galiza toda. Un exército de preto de 8.000 homes dispúxose á resistencia e por primeira vez ao berro de Galiza independente, borboriñado por Romero Ortiz e proclamado a voces en vibrantes programas polo ilustre escritor Antolín Faraldo, secretario da Xunta Central de Compostela. En marzo de 1846, días antes do pronunciamento de Solís, o Estado español aprobou tamén unha reforma electoral que rebaixaba de 70.000 a 7.000 o número de galegos con dereito a voto, a maior reducción de todo o Estado. O provincialismo, o soberanismo da época, articulou todo este descontento nun sentimento de altraxe que focou para a construción nacional galega. Faraldo publicara en outubro de 1845. Todo para Galiza, escribíramos á fronte del porvenir. Este lema novo e atrevido, este berro contra esa impúdica Babilonia, que nun só festín consome os produtos de 2 millóns de galegos, era asemade unha fórmula e un símbolo. Fórmula do que deben proporse os homes pensadores da nosa provincia. Símbolo dunha loita non pacífica, doutrinal, lenta, senón contundente, incesante, axitadora, de propaganda. Terceira, a sucesión de acontecementos militares é espectacular e insólita na historia do país. O pronunciamento a favor do matrimonio da Raíña Isabel co infante Enrique realizou no coronel Solís en Lugo o 2 de abril. As autoridades xa cheiraran algo e enviárano lonxe da Coruña, onde o argallaran. Contaba cun batallón do rexemento de Zamora, co batallón de provinciais de Xixón e cos carabineiros da cidade. O día 4 de abril, o capitán general para Galicia, Juan Villalonga, desde a súa sede na Coruña, declarou fora da lei os pronunciados e decretou o estado de sitio en toda a nosa terra. Así, enviou o general Puig Samper para Lugo, á caza de Solís con soldados do propio rexemento do sublevado. Ese mesmo 4 de abril, en Compostela pronunciáronse as tropas e constituíuse unha xunta cos provincialistas á fronte. Esta chamou ao levantamento en toda Galiza, suprimiu policía e guardia civil, detivo varios realistas ao goberno de Madrid, requisou armas e convocou unha milicia de voluntarios civis. De contado, Solís saiu para Santiago en apoio da nova xunta revolucionaria e deixou 600 soldados a agardar Lugo. Chegou o 6 de abril e recibírono con celebración. Asemade, o exército de Samper, que o andaba a cazar, asentouse en Orbe, a 30 km de Compostela. Non se produciran moitas máis adhesións ao pronunciamento no resto de Galicia. As cidades e vilas calaban. O 7 de abril, o goberno español ordenou enviar máis de 7.000 soldados ao noso país ao mando do general José Gutiérrez de la Concha para sofocar o rebulio galego. Toda a opinión pública española, de esquerda a dereita, condenaba unánimemente aquela tulería. Ao día seguinte, as tropas de Samper e de Solís encontráronse festivamente en Pontesigueiro e estes acordaron unha xornada de tregua.
Solís tentaba convencer a Samper de que se unise ao pronunciamento. A Xunta de Compostela condenou a tregua acordada por Solís. O capitán general Villalonga tamén lle recriminou a indecisión a Samper. Con soldados do mesmo rexemento, os dous militares refugaban o enfrontamento. O día 9 de abril, Manuel Buceta, natural de Portas e brigadier de recén creada Guardia Civil, tomou Pontevedra para os rebeldes cos seus homes, sen que ninguén contase con Estacio. Avanzou Buceta sobre Vigo coas tropas do Leres anexado. Mais, antes de chegar, xa recibiu novas de que a cidade olívica se sumaba ao levantamento e que enviaba a axuda de soldados e artillería. Candela, os concellos de Lavadores, Bouzas e Baiona. Ao día seguinte foi cando a Xunta de Compostela declarou anulada a potestade do goberno de Madrid sobre Galicia e se proclamou preferente e soberano. Así e todo, ás 9 da noite, a Solís e a Xunta cumpriu de retroceder para Caldas de Reis perante o avance de Puigsamper. O general lealista aproveitara a tregua para se fortalecer, tal e como lle advertira a Xunta, a Solís. Ao chegaren á vila do Umia, os rebeldes coidaron que todo estaba perdido, pero recibiron abraiados as novas da sublevación das cidades acirradas por Buceta. O pronunciamento mudaba en revolución. O 11 de abril, Puigsamper ocupou Compostela e organizou a persecución da Xunta de Solís sobre Caldas. No entanto, a nova da rebelión nas cidades do sur provocara que se sumasen moitas máis vilas ao levantamento. Vila García, Rianxo, Oiro, Mos, Palas de Rei, Vilanova. Deste xeito, ao día seguinte, os papéis invertíronse. Samper detivo o seu avance en Padrón e fuxiu a marchas forzadas para Sigüeiro, nunha noite de fortísima treboada, ao saber do aumento insuperável do exército rebelde. Entre a choiva e a escuridade, desertáronlle máis de 40 soldados. Malia recuperar en Compostela os revolucionarios, Solís deu novas mostras de apoucamento ese mesmo día 12. Permitiu que as tropas realistas de Cendrera, general enviado para apoiar a Samper desde Ourense, puidesen escapar cando se encontraban apenas a 25 km. A derrota de Cendrera deixaría a cidade das Burjas a merced da revolución e podería trabar máis tarde a chegada a Compostela das tropas enviadas por Madrid. Mais Solís deixou-no fuxir sen máis. O día 13 tivo lugar a fundamental batalla de Sigüeiro. Os milicianos alistados por Faraldo avanzaron diante de Solís cara á ponte de Sigüeiro, quizáis para acabar co laconismo dos militares pronunciados e tomaren a praza de Bes. Antonio Lago, parente de Faraldo, apañou a lembranza daquel día sobre el. Na ponte de Sigüeiro, cos cabelos revoltos e en cada man unha pistola, dando vivas á liberdade e ao pobo soberano para alentar as tropas. Os lealistas contaban con 2 pezas de artillería, un obús e unha posición defensiva asentada para evitar que os revolucionarios atravesasen a ponte. Os voluntarios galegos fixéronos retroceder para a beira norte. Durante 4 horas, de 1 a 5 da tarde, disparáronse mutuamente, con tentativas continuas de cruzaren os sublevados e que detiña sempre o fogo dos canóns. Na metade, ás 3 da tarde, Puigsamper xa enviara un mensaxeiro á Capitanía Xeral da Coruña pedindo munición e reforzos porque non ían resistir moito máis. Mair Solís ordenou o cesamento do fogo ás 5 da tarde e acamparen na ribeira do Tajo. O Ballón continuaba e quixo convencer os alzados de que tentarían unha incursión no altura. Porén, os 2 exércitos retrocederon esa mesma noite, o lealista para a Coruña e o rebelde para Compostela. O paso para o norte ficaba aberto. Ao día seguinte, o capitán general Villalonga prohibiu o acceso á Coruña a Samper. A súa entrada na cidade había confirmar a derrota coa consecuencia dunha insurrección popular a favor da revolución. O seu brigadier tentou xustificar a retirada en carta ao capitán general Villalonga, alegando que os rebeldes eran moitos máis e que os habían a rodear atravesando as outras pontes do Tabre. Puigsamper presentou a súa división no primeiro informe que chegou á Capitanía Xeral. A victoria en Sigüeiro produciu un estoupido de xuntas locais revolucionarias por todo o país ao día seguinte. Muros, Noia,
a Pobra do Caramiñal, Ortigueira, Ribeira, Cangas, Padrón, Caldas de Reis, Redondela, A Guarda, Tui, Moraña. O 15 de abril, a Xunta de Compostela convocou as principais xuntas de Galiza a unha asamblea naquela cidade e proclamou o goberno galego. O primeiro artigo lexislado foi a repetición do artigo único que xa emitira a Xunta de Compostela. Anúlanse todos os actos do goberno de Madrid desde o día 2. O segundo, a asunción da representación de todas as xuntas locais de Galiza neste goberno central. O goberno galego proclamábase así na práctica independente. Pola merma, militares pronunciados e voluntarios civís foron agrupados no batizado como Exército Libertador de Galiza. O Executivo Revolucionario nomeou a Solís comandante da División do Norte e a Leoncio Rubín o tenente coronel das tropas de Vigo da do Sur. Buceta recibiu o cargo de segundo ao mando de Solís. O día 16, Solís e Buceta partiron para liberar a Coruña e Ferrol coa súa división de 3.000 soldados segundo as ordes do goberno galego. Rubín fixo o mesmo cara a Ourense con 2.500 e a consigna de frear as tropas de ocupación que xa entraran en Galiza ao mando de La Concha. Con todo, entre o 17 e o 20 de abril, Solís limitouse a esperar diante da Coruña e Ferrol a que se lle sumasen as tropas inimigas berrándolles palabras de orde. Únicamente, cando o destemido Manuel Buceta se adiantou cos seus homes en Betanzos, dispararon fusís e capturaron 110 prisioneiros dunha columna lealista. Pola súa banda, Rubín, así que encontrou a ameaza de oposición militar en Ourense, retirouse primeiro a Ribadavia e despois a Pontareas, deixándolle así o camiño libre ao exército de ocupación de La Concha cara a Compostela. Este asentouse en Ourense o día 19 e saiu contra a sede do goberno revolucionario 21, con 3.000 soldados de infantería, 300 de caballería e artillería pesada. Axiña, o goberno galego chamou ao reagrupamento das 2 divisións do Exército Libertador de Galiza para a defensa da capital. Simultaneamente, 2 barcos da Mariña uníronse á revolución, o que abriu as esperanzas a que por fin arribase o navío inglés que carrexaba 10.000 fusís para o exército galego. O 22 de abril, a División do Norte de Solís e Buceta entrou en Compostela para a defender. Non había novas da División do Sur de Rubín. Por iso o goberno galego nomeou a Solís comandante en xefe do Exército Libertador de Galiza. O goberno revolucionario sospeitaba da traizón de Rubín e preparou unha manobra de retirada para Padrón e afastar así da poboación civil de Compostela as tropas inimigas, xa próximas a Pontevedra. Alí, no camiño para a Vella Iria, apostaran artillería coa intención de fulminar o exército de ocupación cando os perseguisen por o Val do Ulla. Solís enfrontouse ao executivo galego propondo esperar en Compostela o ataque e confiar na chegada de Rubín. Mais, aínda que aparentemente acabou de someterse ao plan do goberno, ás 12 da noite desobedeceu á calada. Tirou a tropa que protexía a rota de saída pola ponte da Rocha cara a Padrón e avanzou para Cacheiras. Tamén deixou defensas en Pontepedriña para retirarse e fortificarse na cidade se cumpría. Juan do Porto, na crónica escrita o mesmo ano dos acontecementos, sinalou que o goberno revolucionario, cando descubriu a intención do comandante, reprobou abertamente a súa conduta e a súa ida para aquel lugar sin ningún consentimento. Así, o 23 de abril produciuse a batalla de Cacheiras. Solís, ultrapasado, retrocedeu para Compostela, malia que Manuel Buceta teimase aínda en recuaren para Padrón e guiaren o inimigo até o fogo de artillería preparada polo goberno galego. Santiago resistiu rúa a rúa o ataque do exército de ocupación. A cidade foi saqueada, algo insólito na Europa da época e máis propio das guerras coloniais. Arrecunchados con poucos efectivos en San Martiño Pinario, Solís e Buceta discutiron sobre a rendición. O galego quería liscar para o Pedroso, facer guerrilla e unirse ás forzas revolucionarias que ficaban en Pontevedra. O gaditano estaba farto e entregouse. Pero Buceta estaba no certo. Á revolución aínda lle restaban forzas para responder e triunfar. Entre os fuxidos da División do Norte, a División do Sur,
os soldados que ficaran en Lugo e Pontevedra, cando os voluntarios das vilas sumaban máis de 5.000 combatentes, sen contar as partidas guerrilleiras. Porén, Leoncio Rubín, comandante da División do Sur, nun último acto de cobardía, abandonou de noite as súas tropas en Sanxurxo de Sacos e fuxiu en barco desde Vigo para Portugal. Perpetrouno na mesma mañá do 26 de abril en que fusilaban a Solís e o resto dos mártires de Carral. Algúns oficiais revolucionarios perseguiron en canto corría e dispararon contra el sen éxito. Ausente de mando o segundo corpo do Exército Libertador, xa non cabía posibilidade de resposta. Para pôr o ramo, nese mesmo 26 de abril, o capitán general Villalonga bombardeou sen ningunha compaixón o Lugo aínda rebelde por negárselle á rendición. Mais, aínda que todo parecía perdido, Manuel Buceta deu atravesado a fronteira portuguesa vestido de muller e desde ali mantivo resistencia guerrilleira cruzando a Raia. O mesmo que Roberto Robles, con 70 guerrilleiros na provincia de Lugo, ou Matense Chicarro na de Ourense. Cuarta, as revolucionarias e os revolucionarios galegos de 1846 constituían un dos movementos máis avanzados da Europa da altura. Provincialistas era o nome que desde as Cortes de Cádiz, en 1810, se lles daba aos defensores de maior autogoberno para as colonias americanas, e que desembocaron no independentismo aberto e vitorioso pouco despois. O provincialismo galego é independentismo desvergoñado nos artigos que o seu líder máis recoñecido, Antolín Faraldo, publicou ata poucos meses antes da Revolución. Daí que a censura lle pechase o periódico que dirixía, El Porvenir, mesmo a finais de 1845. Faraldo falaba de Galiza como nación e chamaba a recuperar a independencia instaurada na época sueva. De feito, a prensa española sinalouno despois como cabeza clara da revolución e tentou ridiculizalo co alcume de secretario de la patria de los suevos. A Academia Literaria de Compostela servira de núcleo organizador deste galeguismo revolucionario e nela o propio Faraldo impartira conferencias a favor da plena igualdade das mulleres e do socialismo de Fourier. As obras revolucionarias da Europa da altura chegaban por mar a armáns de toda unha xeración de intelectuais galegos que xa devoraran os copiosos fondos da Sociedade de Amigos del País. En El Porvenir, a convicción feminista aparecía enunciada con claridade absoluta. A emancipación completa das mulleres, como un dos artigos do noso catecismo social. Faraldo mesmo foi o primeiro home convidado a participar nunha das publicacións feministas primixenias no Estado español, El Vergel de Andalucía. Ramón de la Sagra resultou tamén unha peza fundamental neste proceso. Considerado un dos primeiros socialistas do Estado español, foi o mestre da xeración provincialista e redactor do periódico que dirixía Faraldo. Íntimo camarada do anarquista Proudhon, que foi detido en París en 1848, chegou tamén a coñecer a Marx e a Engels. En 1845, publicou unha carta dirixida aos provincialistas galegos en El Porvenir na que lles comentaba a reacción dos revolucionarios europeus perante o seu movimento. A súa valentía sorprendeu a varios dos meus amigos de París e de Bruxelas, cos que me vou entreter amabelmente. Poucos meses antes da Revolución, confirmaba noutra epístola o seu compromiso. Xuramos, dentro do noso corazón, loitar sen aconto, coa palabra, coa pluma e mesmo co brazo, até conseguirmos que Galiza acade o lugar para o que está chamada, até que os parias sexan homes. Xoana Veiga, Juana de Vega para a historiografía española, desempeñou igualmente un papel fundamental na preparación do pronunciamento progresista inicial e no seu apoio internacional. Xoana foi unha das primeiras figuras do feminismo no século XIX e tamén é lembrada como titora de Concepción Arenal e impulsora del Álbum de la Caridad, fulcral para a literatura galega do Rexurdimento. O capitán general Villalonga quixo que fose xulgada e condenada como cabeza da conspiración orixinal do pronunciamento, pero o réxime español non asimilou que aquilo puidese ser obra dunha muller. O seu traballo internacional percíbese con claridade no barco inglés ateigado de armas pro exército rebelde que nunca deu chegado aos seus destinatarios. Do mesmo xeito, os comunicados e leis do goberno galego son os primeiros que amosan un claro sentido social en todo o contexto peninsular do século XIX. O segundo manifesto dirixíase directamente ao pobo traballador galego,
labregos, como suxeitos revolucionarios, algo insólito na Europa do momento. Lembráballes a materialidade das medidas adoptadas contra a corrupción, a opresión e o espolio, e chamaba a defender as conquistas fronte ao multitudinario exército enviado polo goberno español para as esnaquizar. Ese mesmo parte sinalaba a Revolución Galega como exemplo para os movementos independentistas máis referenciais do século XIX, Polonia, Italia e Irlanda. O obxectivo da loita definíase así abertamente neste segundo comunicado e prescindíase dos enfeites monárquicos do pronunciamento militar que aínda aparecían no primeiro. Pelexaron nosos pais soamente para rescatar un rei, e hoxe nós para conquistar un anaco de pan para a nosa boca, unha patria para os nosos fillos. Quinta, Galiza non tería nada a ver coa que coñecemos hoxe sen aqueles feitos. Antolín Faraldo, alma e mente da revolución, acabou morrendo no desterro en Granada, a patria do seu admirado Ben Umella, o independentista andalusí que dirixira a revolta mourisca das Alpuxarras no século XVI. Malia aquel mermo concibise o Panteón de Galegos Ilustres, os seus osos xacen nunha tomba perdida do Generalife granadino. Solís e 11 oficiais pronunciados máis foron fusilados e convertéronse no mito romántico dos mártires de Carral que ateigou a imaxe da revolución até a pajala da historia no presente. Porén, 10 anos despois, o banquete de Conxo quixo lembrala, malia se celebrar baixo prohibición e rodeado de soldados. Fanada a vía político-militar, comezaba o rexurdimento cultural. Entre os seus promotores, Manuel Murguía, que presenciara o saqueo de Compostela e a morte dun revolucionario na botica de seu pai con apenas 13 anos. Bondal e Curros escribiron poemas na honra daquele movimento. Rosalía mesmo repetiu palabras de Faraldo no seu Lieders. Só cantos de independencia e liberdade balbuciaron os meus beizos. En 1904, a Liga Galega ergueu un monumento aos mártires de Carral que aínda podemos ver hoxe. Castelao concebía a Faraldo como o primeiro independentista galego, e as mocidades do Partido Galeguista celebraban lembranzas da Revolución de 1846 como berce do soberanismo. Otero Pedraio mesmo describiu minuciosamente algunhas das súas pasaxes na súa novela Os Camiños da Vida. O soberanismo de Porguerra da UPG conservaba a imaxe daqueles feitos como fito fundacional do movimento. Pola contra, a narrativa autonomista alicerzada en Xosé Manuel Barreiro e focada a Solís e ao pronunciamento militar inicial, opaca de vez a revolución civil que sucedeu. Escurécese ou mínguase a visión feminista, socialista, independentista e combativa do levantamento para armonizala coa narrativa legitimadora do réxime español actual. Porén, non existiría a idea de Galiza como nación, rexurdimento cultural, Estatuto do 36, nin sequera o autogoberno presente, sen ese soberanismo revolucionario inicial. Faraldo escribiu: quizais chegue a ser un sentimento xeral que Galiza, co cabeira en si mesma, ben pode acadar o que foi, o que non é, o que vai ter que ser.